Este debuxo dos Reis Magos cun fondo azul será a imaxe da cartelería do Concello de Ribeira durante o Nadal. A súa autora é a pequena Triana García, de 6 anos, que cursa primeiro de primaria na Milagrosa de Oleiros. As postais e felicitacións que enviará o Concello levarán impresa esta árbore coas cores da inclusión, realizada pola alumna do Colexio Galaxia, Antía Prol, de 11 anos. Antía e Triana, aquí cada unha a un lado, que son o que van a ser pois as protagonistas deste Nadal, cos seus dibuxos que foron pois os premiados e os elexidos para o que vai a ser pois tanto o cartel de Nadal co dibuxo de Triana como a postal de Nadal institucional que dende o Concello pois se envía a institucións, asociacións, etc., co dibuxo de Antía, non? A verdade é que é un auténtico prazer pois comenzar estas datas de Nadal que son tan especiais para todos e sobre todo para os pequenos, non? Que son os que máis ilusión poñen no que é o Nadal, pois presentando estas dúas obras que ademais a partir de agora así de saber moito polas rúas e polas redes, que agora somos todos ademais moi digitais. Ademais de converterse en imaxe do Nadal ribeirense, as dúas recibiron un cheque regalo por valor de 150 euros a consumir no comercio local. Foron máis de 500 os traballos que se entregaron este ano. Eu creo que é un éxito e que pois froito do que os rapaces pois cada vez queren participar máis, teñen máis creatividade, teñen máis interés e ademais pois lles gusta ver que despois todo isto ten premio. Este ano, ademais de poder ver pois as súas obras, como ben digo, no cartel e na postal, van a recibir cada en seu diploma e tamén pois vales por valor de 150 euros para gastar en comercio local. Ademais desa alta participación, a concelleira destacou a gran calidade de todas as obras presentadas a concurso.